Que tal, como están? Benvidos. Xa queda pouco para que chegue a Semana Santa e hoxe coñecemos a programación para estes festexos. Non hai grandes novidades, serán 17 procesións que sairán á rúa entre o 18 de marzo e o 3 de abril. O acto de presentación estivo presidido polo arcebispo Monseñor Julián Barrio. O arcebispo de Santiago, Monseñor Julián Barrio, foi o encargado de presidir no Seminario Maior o acto de presentación da Semana Santa Compostelá. Un ano máis serán 17 as procesións que poderemos ver polas rúas de Santiago entre o 18 de marzo e o 3 de abril. Os actos arrancarán xa o día 12 co pregón que este ano correrá a cargo do xesuíta José López Calo. Para el que no lo conozca, él dice que tiene muchos años, pero bueno, si lo ven ustedes trabajar en su despacho de la iglesia, de la residencia de San Agustín, rodeado de ordenadores y de partituras musicales, dirán que no es posible la edad que tiene con el entusiasmo que trabaja. Es un reconocido musicólogo a nivel internacional, premios internacionales a doquier y bueno, muy querido en la casa. Por ejemplo, el que les habla, que es presidente de la Cofradía del Fragelado, desde niño que estudiamos en San Francisco Javier, pues recordamos al Padre Calo con mucho cariño y agradecimiento por la labor que desempeñan, ¿no? Dende a Xunta de Confrarías detectan que hai un aumento de membros nas distintas irmandades que poden chegar este ano ás 3.000 persoas e por iso que piden ás administracións apoio para poder promocionar esta festa. Pedir no pedimos nada, o sea, nosotros tenemos el orgullo de sacar la Semana Santa, cada cofradía con sus sacrificios, de poder sacar un desfile procesional a la calle. Nosotros lo que entendemos es que si el ayuntamiento o otras instituciones ven en nuestras procesiones un reclamo que pueda servir para traer turismos a Santiago, pues que lo promocionen. Nosotros estamos abiertos a cualquier iniciativa que nos puedan proporcionar, pero claro, no depende solo de la Junta de Cofradías. La Junta de Cofradías y las propias cofradías creo que bastante tienen con sufragar los gastos de sus procesiones para que éstas puedan salir a la calle. En canto ao resto da programación para estes días que se organiza xunto con Turismo de Santiago e o Consorcio, están pendentes de que o Concello publique os folletos cas actividades. E imos xa ata o Concello, porque o alcalde considera que as últimas críticas que está a facer o presidente da Xunta sobre os gobernos locais das Mareas, e nomeadamente sobre o Executivo de Santiago, teñen un marcado carácter electoral. Así, Martiño Noriega pídelle a Alberto Núñez Feijóo respecto institucional. Noutra orde de cousas, o rexedor tamén falou dos orzamentos e que se pasou xa o prazo imposto polo propio Executivo para a súa aprobación, polo que esta non se dará ata a semana que ven ou a seguinte. O alcalde está convencido de que Alberto Núñez Feijóo fala máis como candidato que como presidente da Xunta. E a reacción de Martiño Noriega ás últimas críticas realizadas polo xefe do Executivo galego, os gobernos das Mareas e nomeadamente o goberno local de Santiago e a súa falta de xestión con temas como as fochancas. O rexedor quere que nas relacións con Núñez Feijóo impere o respecto institucional. Non sei que se gañan ese tipo de declaracións, máis que xogar ao mellor a facer chiscadelas ou guiños ao PSOE a nivel Estado, pero claramente non a mellorar as relacións institucionais, porque xa non só porque escenifiques que estiveches defendendo unha posición que públicamente non defendes, como é o do que goberna a lista máis votada, sino polo gratuito. E onte tamén, bueno, hoxe, no día de hoxe, pois os temas da xestión do día a día ou ese foco e esa obsesión que parece ter en clave electoral co que son gobernos de tres das cidades dun país onde ele é o presidente. En canto aos orzamentos, unha vez pasado o prazo imposto polo propio goberno para a súa aprobación, o alcalde agarda que poidan leválos á comisión a finais da semana que ven, o que supón que o pleno non se podería celebrar ata a semana seguinte. En canto á actitude da oposición con respecto ao documento, Martiño Noriega considera de xustiza ter unha nova ferramenta para gobernar, como son uns presupostos. Que nós chegamos a este momento e o fiamos, non, o fiamos. O Partido Socialista legitimamente non os quere apoiar. Moi ben. Hai a decisión persoal de venciolos unha cuestión de confianza. Tampouco quere apoiar a cuestión de confianza. Hai un mes para constituir un goberno alternativo. Que non é capaz de constituir un goberno alternativo, os orzamentos apróbanse automáticamente. Isto é así.
Noriega tamén falou da reunión informal mantida onte para reactivar a mancomunidade. O encontro serviu para escenificar a intención de todos de poñer en marcha o órgano e abordar asuntos urxentes para a Bisbarra como o Parque Comarcal de Bombeiros. Haberá unha vindeira xuntanza despois de Semana Santa na que se porán as contas ao día e se creará unha comisión para abordar precisamente o do parque e as emerxencias. Sobre a mancomunidade tamén falou o voceiro do PP, Agustín Hernández, recordou que se trata dun modelo de xestión que xa levou o seu partido no programa electoral o consideralo moi positivo. A marxe deste asunto, os populares tamén denuncian a precariedade na que se atopa o parque que está ubicado detrás do Parlamento, na Praza da Constitución. Dende o PP consideran moi positivo que se dean pasos adiante para comezar a xestionar servizos conxuntamente entre varios concellos. Trátase dun modelo que xa defenderon os populares no seu programa electoral e que hoxe recordaba o seu voceiro. Agustín Hernández daba así a benvida ao alcalde a esta iniciativa, xa que Martiño Noriega non era partidario da mancomunidade cando era rexedor de Teo. Benvido Martiño Noriega a mancomunidade despois de que pedira na súa condición de alcalde de Teo a supresión e a liquidación da mancomunidade, non? Pero en todo caso non teño ninguna dúbida, puesto que nós tiñamos incluído no noso programa electoral a importancia de que Santiago liderara a gran área central de Galicia, que a mancomunidade pode ser unha ferramenta útil, necesaria e imprescindible para mellorar o servizo aos veciños de Santiago e do resto dos concellos. O que ten que facer o goberno, lóxicamente, que creo que no que está, é analizar xurídicamente a compatibilidade da situación da mancomunidade coa realidade competencial que existe agora mesmo neste país, coa modificación da lei da administración local. Por outra parte, Agustín Hernández denunciou o mal estado no que se atopa o parque detrás Parlamento, onde dixo existe un problema de deterioro, ordenación e convivencia nos distintos espazos. Trátase dunha zona na que se ubica unha área infantil, unha pista de skate, unha gardería e mesmo oficinas do rexistro. É por iso que o PP trasladará ao pleno unha proposición para que o goberno aborde a mellora integral deste ámbito. Antes escoitábamos o alcalde facía esas declaracións nunha rolda de prensa na que deu conta dos acordos da Xunta de Goberno que se celebrou esta mañá, unha reunión na que se aprobou un convenio coa Asociación Tempo con Xeito para regular actividades de ocio no Ensanche. Tamén se lle deu luz verde o habitual convenio entre Consorcio e Concello para os fogos do Apóstolo. A Xunta de Goberno de hoxe aprobou un convenio de colaboración ca Asociación Cultural Tempo con Xeito que ten como obxectivo poñer en marcha actividades de dinamización cultural no Ensanche. Trátase dun acordo moi semellante ao asinado co colectivo Cidade Bella para poñer en marcha iniciativas como teatro, exposicións ou música respectando o descanso dos veciños. Na reunión semanal do Executivo tamén se deu conta da asinatura do convenio co Consorcio para a realización dos fogos do Apóstolo. Unha vez máis, a entidade interadministrativa sufragará o espectáculo cunha partida de 220.000 euros. Aínda que cedo o alcalde confirmou que, tal e como van as obras da catedral, farase complicado utilizar a fachada da basílica. A información e o diálogo que mantemos co DEAN e cos responsables da catedral fannos albiscar poucas esperanzas de que poidamos cambiar as condicións obxectivas dos lumes respecto ao que foi a escenificación dos lumes do Apóstolo ano pasado, non? Polo menos en todo o que ten que ver cos traballos e a colocación das andamiaxes no que é a fachada e tal como está actualmente a previsión de obras que teñen na catedral non nos indica que poidamos ao mellor recuperar determinadas cuestións como era a proxección e as actuacións na catedral e seguramente nos obrigue, e aquí ao mellor me estou adiantando un pouco, pero esa é a impresión que eu teño a manter a estructura dos fogos respecto a proxeccións e respecto á ubicación que o ano pasado se levaron a cabo. A semana que ven, concretamente o martes, celebrase o Día do Bombeiro e por iso o Concello preparou para mañá unha serie de actividades que se desenvolverán no Parque de Bombeiros de Santiago e onde grandes e pequenos poderán coñecer o labor deste servizo de emerxencias.
Non será a única exhibición relacionada coas emerxencias que vexamos nestes últimos días. Onte o aparcadoiro da Consellería de Sanidade en San Lázaro foi o escenario dun simulacro de atención a vítimas de accidente de tráfico, no que interviron 40 persoas entre voluntarios e profesionais. A actividade enmarcouse nos actos de celebración do 20º aniversario de Urxencias Sanitarias de Galicia 061. Mañá o Parque de Bombeiros de Santiago acollerá unha xornada de portas abertas dende as 10:30 ás 2 da tarde, que inicialmente ia ter lugar na Praza do Obradoiro e que impedirá a mala climatoloxía. Os bombeiros celebran o seu día o vindeiro martes 8, pero mañá farán unha demostración do seu traballo diario, figurando rescates en altura, excarceracións ou obradoiros. Tamén haberá actividades para os máis pequenos. En clave cultural, o Concello e a Universidade de Santiago veñen de asinar un convenio para poñer en marcha o Premio Xoana Torres. Como lles contamos, a convocatoria do certamen márcase nas actividades de conmemoración do Día Internacional da Muller. Tras 20 edicións, o premio desapareceu e agora volve a activarse con dúas modalidades, ensaio e creación audiovisual. Os galardóns serán de 2.500 euros e premiarán os mellores traballos de recuperación da memoria histórica das mulleres en Compostela. O convenio asinado polo reitor Juan Viaño e polo alcalde Martiño Noriega recolle que sexa a universidade a encargada de publicar despois os traballos distinguidos. Neste caso, pois, especialmente por recuperar o que era unha colaboración que se interrompeu por diversas causas e que agora, gracias ao impulso da Concelleira de Desenvolvemento Económico, Promoción Turística e Igualdade, pois se recupera, non? E estamos orgullosos de poder contribuir. A nosa contribución, como ela ben di, pois vai máis na línea do servicio de publicacións e de publicar a obra gañadora do premio, e nos congratulamos efectivamente de poder manter esa liña de colaboración que espero tamén que se poida traducir noutros proxectos e de futuro que temos en vista. Por certo que hoxe presentouse unha nova edición da campaña de animación á lectura que organizan conxuntamente a Consellería de Educación e a editorial Calandraca. Desta vez leva por título Contos para despois da chuvia. Obradoiros de ilustración e de escritura creativa, contacontos ou visitas guiadas e exposicións. Estas son algunhas das actividades enmarcadas na campaña municipal de animación á lectura, que vai xa pola edición número 16. Este ano leva por título Contos para despois da chuvia e unha vez máis volve ca intención de achegar os cativos á lectura, promover as tradicións e expresións orais en lingua galega e fomentar a creatividade e os procesos de creación. Ademais, estas propostas tamén implican as familias e os profesores. É unha oportunidade magnífica non só para animar a lectura e a palabra e o coñecemento aos cativos e as cativas, sino tamén o profesorado, os pais, as familias, e é unha campaña prolongada e dilatada no tempo. É dilatada no tempo porque xa é a 16ª campaña que imos a realizar. A campaña, que xorde da colaboración entre a Concellería de Educación e a editorial Calandraca, está baseada este ano no traballo de Miguel Rico. Esta campaña que presentamos hoxe, con este magnífico título de Contos para despois da chuvia, está baseado no traballo de Miguel Rico, que foi o que resultou gañador no octavo Premio Internacional Compostela de álbums ilustrados, que foi convocado, como sabedes, porque xa o falamos aquí, polo Departamento de Educación e Cidadanía e pola editorial Calandraca. Contos para despois da chuvia virá cargado de actividades nas escolas infantís, pero tamén haberá outras que se desenvolverán na Galería Sargadelos. A iniciativa porás en marcha o día 1 de abril e rematará o 14 de maio. E non deixamos a lectura porque estivo estes días na nosa cidade o escritor Santiago Posteguillo, que acaba de sacar a derradeira novela da súa triloxía de Trajano, La Legión Perdida. Son máis de 1000 páxinas.
Tras Los asesinos del emperador e Circo Máximo, chega La Legión perdida, a derradeira novela da triloxía sobre Trajano do escritor Santiago Posteguillo. Máis de 1000 páxinas son o resultado de 2 anos e medio de duro traballo documental. O autor da novela confesa que La Legión perdida supuxo o seu maior desafío pola documentación extra que implicou sobre China, India e Partia. Non obstante, Santiago Posteguillo sitúa por riba do contido histórico a intención de entreter o lector. Aquí, hombre, me ayuda a ser doctor, haber hecho mi propia tesis doctoral y entonces tener claro la importancia de la investigación y lo importante que es ser metódico en ese aspecto. Además, yo creo que en la novela histórica la investigación, el esfuerzo en ese sentido, tiene que estar siempre del lado del escritor y dejar del lado de los lectores y de las lectoras el placer y el entretenimiento. Lo más importante que yo quiero que sienta alguien que se haya zambullido en una novela mía es me lo he pasado bien, eso es lo que quiero oír, ¿no? Me lo he pasado bien. Lo que siempre he pensado también es que no creo que el entretenimiento tenga que estar reñido con el rigor histórico, y si lo haces que los dos caminen de la mano, junto con ese me lo he pasado muy bien, probablemente pueda añadir, y además tengo la sensación de que he aprendido mucha historia. O escritor decidiu sacar do esquecemento nesta triloxía a figura do emperador romano Trajano pola curiosidade que lle despertou o personaxe. Tras estudalo en profundidade, non dubida en recoñecer que os nosos políticos teñen moito que aprender da súa forma de gobernar. Bueno, una de las cosas que más me intrigó sobre Trajano es que el Senado romano decide, a partir de Trajano, que cada vez que se nombra un nuevo César, le dicen al nuevo César, al nuevo emperador: ojalá seas tan afortunado como Augusto y tan bueno como Trajano. Digo, caramba, tan bueno fue, y entonces me puse a investigar sobre Trajano. Y resulta que Trajano gobernaba pensando en el bien común, era un líder que entendía que los problemas se resolvían afrontándolos, no dejando que se pudrieran lentamente, era un líder que luchaba activamente contra la corrupción, y en esa lucha activa entendía que lo primordial era que los corruptos devolvieran íntegramente todo el dinero sustraído, algo que me parece interesante recordarlo. La Legión perdida convértese sen dúbida nunha novela moi recomendable para todos os amantes de Roma, pois o escritor é xa un verdadeiro profesional da historia da cidade. Agora xa está a traballar nun novo libro que tamén vai revivir un personaxe esquecido. Xa ven que non faltan propostas para o seu tempo de lecer, pero velaí teñen como sempre a nosa axenda cultural. En clave deportiva, o Santiago Futsal volve mañá ao multiusos de Sar en partido de Liga farao contra o Rivera Navarra. Os de Santi Valladares veñen de sufrir unha dura derrota 11-3 na pista do colista, por iso a intención é limpar a imaxe canto antes. Santi Valladares estivo hoxe no asador rumbo al Pollo, colaborador do club, para ofrecer as súas impresións previas sobre o partido de mañá. Estivo acompañado por Iván Rumbo, que por certo só ten que ver coa empresa na coincidencia do apelido. Despois da derrota fronte ao colista, o Antequera por 11-3, o equipo non o pasou ben, por iso as ideas están claras. Si es cierto que son de esos partidos, no tiene el mismo perfil que el partido de Inter, que allí sí aquí no se bajaron los brazos, que el equipo, por muchas circunstancias que serían analizables, ¿no? El equipo no estuvo bien y cuando corre riesgos y además pues la eficacia del equipo contrario es tan alta como la que tuvo Antequera el otro día,
poden suceder estas cosas. E pasamos un par de días pues fastidiados, ¿no? Pero eso es historia, así como cuando ganas 10-0 o 10-1, al día siguiente es historia, esto también tiene que serlo, ¿no? Y tenemos otro partido mañana para demostrar que seguimos siendo el Santiago de siempre, ¿no? Y que la gente va a ver de nosotros lo que solemos dar siempre. Así pensa o técnico que será o partido fronte ao Aspil Vidal Rivera Navarra, no que por certo militan varios exxogadores santiagueses, entre eles Lucho. La llegada de Lucho, que fue el último en salir, ¿no? Pero ya Rubi, Pazos, Hansa ya pasaron por aquí, no va a ser un partido que sorprenda en ese sentido ni a propios ni a extraños, ¿no? Practica un fútbol sala muy moderno, con mucha efectividad, muy alegre, pero bueno, nosotros jugamos en nuestra casa y también practicamos un fútbol sala cuando nos salen las cosas, pues bueno, ¿no? No equipo non queren falar máis de acadar a 8ª praza porque niso están de acordo o adestrador Iván Rumbo, e falar é que se torza todo. Solo tenemos en la cabeza ganar el partido de mañana. Creo que sería un error pensar en qué posición de la tabla podíamos estar al final de temporada si tenemos mañana un partido que no sabemos si vamos a ganar aún. Entonces hay que centrarse en el partido de mañana y después a partir de lo que pase mañana pues se centrará en el siguiente y así hasta que llegue al final de temporada y se marcarán un poquito los objetivos. Excepto Palmas, o técnico conta con todos os xogadores. O partido dispútase mañá ás 12:30 da mañá. E nova oportunidade pro Obradoiro para rematar con esa mala racha de resultados. Levan os de Moncho Fernández 7 derrotas consecutivas, así que o equipo e o corpo técnico están desexando que chegue xa unha vitoria. Xogarán o domingo na cancha do Manresa. Ansioso, lógicamente, ansioso. Esa es creo que la palabra. Todos tenemos muchísimas ganas de ganar, ¿no? Muchísimas ganas de ser capaces de sacarnos y eliminar, ¿no? Poner fin a esta racha negativa. No los veo rendidos, no los veo que hayan bajado la cabeza. Cada día que pasa es una piedra más en la mochila, como decíamos. Pero nada que no se pueda resolver o vaciar esa mochila que no sea con una victoria, ¿no? Que esperemos que llegue cuanto antes. Pero sí también tenemos que ser capaces de ponernos desde el principio, ¿no? Y de buscar esa regularidad que llevamos todo el año pidiendo, que creo que nos falta, no sé si por nervios, ansiedad, pero sí es cierto que nos falta eso, esa sensación de urgencia de lo que nos estamos jugando, ¿no? En cada partido y en cada acción. Por certo que o club ven de presentar o resultado do seu proxecto O Camiño Acaba no Obradoiro. Trátase dun documental dirixido por Fernando Cortizo que recolle o percorrido pola ruta xacobea realizado pola estrela da NBA Terry Porter. O filme estreouse na Cidade da Cultura ante a atenta mirada dos xogadores do Río Natura Monbus Obradoiro, corpo técnico, directiva, colaboradores e público en xeral. Tamén estivo a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, xa que a experiencia supuxo unha maneira orixinal de mostrar o patrimonio natural e cultural de Galicia. A iniciativa tamén ten unha parte solidaria. O próximo en repetir aventuras será Juan Antonio Corbalán, o que fora base do Real Madrid. E deixamos xa os deportes para ocuparnos do tempo. Imos ver as prediccións para os seguintes días que nos facilita, como sempre, Meteo Galicia. Mañá sábado persistirá a masa de aire frío sobre Galicia. Os ceos presentarán intervalos anubados e haberá chubascos xeralizados que serán máis frecuentes no terzo norte.
As temperaturas van descender, especialmente as mínimas, e o vento soprará moderado do noroeste. O domingo esperan nos intervalos anubados e chubascos intermitentes máis frecuentes canto máis ao norte. As temperaturas mínimas van descender lixeiramente, mentres que as máximas continuarán sen cambios. Os ventos soprarán do noroeste, moderados en xeral. O luns agárdanse intervalos de ceos anubados con chubascos intermitentes, máis frecuentes canto máis ao norte. As temperaturas apenas van experimentar cambios significativos e os ventos soprarán moderados de compoñente norte e fortes no litoral atlántico. O sábado despertaremos con chuvias que se manterán todo o día. As temperaturas mínimas van descender lixeiramente, o vento soprará feble do norte. O domingo continuaremos con precipitacións, que serán constantes toda a xornada. As temperaturas non van experimentar cambios. O luns agárdanse tamén chuvias dende a mañá. As temperaturas mínimas descenderán ata os 4 graus e as máximas manteránse nos 10. O vento soprará moderado de compoñente norte. Ata aquí o noso repaso desta xornada de venres. Xa saben que na fin de semana recompilamos as noticias máis importantes dos últimos días no semanal Compostelán e o luns estamos de volta aquí coas novas co repaso informativo. Graciñas por atendernos e vémonos o luns. Que teñan boa fin de semana.